Rianxo xa ten preparada a programación do Verán Cultural 2026. O calendario inclúe decenas de actividades durante xullo e agosto, entre elas as noites de jazz ou o Rianxo Gaming. O Verán Cultural de Rianxo arranca hoxe cunha programación que se estenderá ata setembro e que volve a apostar pola diversidade de propostas para todos os públicos. O alcalde do municipio destaca que será un xullo frenético con eventos consolidados e algunhas novidades. Un verán cultural que, como todos os anos, é intenso en canto ao número de eventos, o número de actuacións de distinta índole que se levarán a cabo, tanto que este xullo que comezamos hoxe pois, é un frenético xullo cultural, non? Entre as primeiras citas está o 7º Festival Vila do Mar, que sumará 3 novos murais ao patrimonio artístico do municipio. Hoxe mesmo, ademais, comezamos tamén con algunhas destas actividades do Verán Cultural, a 7ª edición do Festival Vila do Mar, que durante os próximos días pois, convertirá 3 paredes de distintos inmobles do noso municipio en 3 novas obras de arte que se suman a ese amplio catálogo que se foi constituindo nos últimos anos, non? Despois será a quenda do Rianxo Gaming, que celebra unha nova edición 11 de xullo na Praza Castelao. O evento dedicado aos videoxogos incorpora este ano novidades como exhibicións de pilotaxe de drons con realidade virtual e unha zona de combate inmersivo, ademais de competicións, espazo retro, xogos independentes galegos e obradoiros habituais. É un evento que con este formato de feira ao aire libre ten esta característica particular de que se integra como ningún outro evento de tecnoloxía dentro da contorna da vila, non? E se ben mantén unha estrutura similar a de outros anos, sí que incorpora algunha novidade, cada ano intentase darlle algún evento novo, e, por exemplo, este ano vai ter unha exhibición de pilotaxe de drons con realidade virtual, e vai ter tamén unha zona de combate en realidade virtual. Entón, son dúas das atractivas que se van a sumar o que xa de forma habitual vai tendo evento. A música volverá a ser outro dos grandes protagonistas do verán. Regresan as noites de jazz, xa consolidadas como unha referencia en Galicia, cun cartel que reunirá ao Big Band da Escola de Música de Rianxo, José Nini Cuarteto, Los Hot Chocolates e ao Cuarteto TVA. O festival amplía ademais a súa programación con jam sessions, concertos didácticos nos centros educativos e unha Big Band aberta á participación de calquera músico interesado. Non é doado atopar en moitos lugares da Galiza este tipo de programación está posta por un xénero minoritario como o jazz e bueno, Rianxo non só aposta polo jazz, senón que xa leva moitos anos e está, como comentaba, totalmente asentado como un dos eventos de referencia no que este estilo se refire. A programación complétase con actividades como a Feira do Libro, o Festival Titiriberia, festas gastronómicas e incluso unha charla divulgativa sobre o eclipse solar previsto para este verán. Un verán cultural intenso, como adoita selo, no que creo que tocamos múltiples temáticas, múltiples variedades para todos os gustos, para todas as idades, e que nos levará a non ter descanso ata ben entrado setembro, o cual, bueno, pois é unha satisfacción e unha alegría que, a pesar de que vayan pasando os anos, pois que o programa do verán cultural se manteñe con eventos tan destacados como dicía, como a Noites de Jazz, como o Rianxo Gaming ou como outros eventos, e que ademais, pois, si hai posibilidade de ir incorporando novas propostas, pois que tamén teñamos esa capacidade. Dende o Concello convidan tanto á veciñanza como aos visitantes a consultar toda a programación na web municipal e a participar nun verán cultural que volverá a converter Rianxo nun punto central de actividade durante os próximos 2 meses.